Bos días a todos e todas, bos días Ribeira. Hoxe falando vos desde a casa, como espero que estedes todos vos, coidando, como sempre, da vosa familia. E tamén empezamos, como a diario, co capítulo de agradecementos. En este caso, onte chegaba unha nova dotación de material donado pola Xunta de Galicia que se achegaba ás 450 mascarillas que, unidas ás que o Concello había adquirido, pois permite seguir entregando en cada domicilio do noso Concello unha mascarilla. Decir que en estes momentos temos finalizadas 3 parroquias, que son a parroquia de Corrubedo, Olveira, Artes, a piques de rematar hoxe mesmo esta mañán Oleiros, polo que xa poderemos comenzar por Castiñeiras, en ese deseo, se non nos falla o material previsto para a semana que ven, que a próxima semana poderán estar todas as parroquias dos concellos. Aqueles que non estuveran na vivienda, pois podremos ir recuperando a súa entrega en venideros días da forma que xa daremos a conocer. Decir que dentro da programación que están facendo todos os departamentos municipales, ao cual lle agradezco esa involucración hacia cambiar moita da nosa oferta hacia o que é unha oferta didáctica digital, decir que tamén xa temos preparado o vídeo da segunda planta do museo, aquel que se dirige ás pezas de homenaxe ao traxe regional galego feito por Madalena Bringas, a que sempre estaremos eternamente agradecidos e que polo tanto xa verá a luz estes mesmos días. Decir, por outra parte, que estamos traballando pois no que son cursos online para tanto o sector de desempregados como para o noso comercio, como para emprendedores, e que esperamos que poda estar esa oferta a semana que ven xa perfectamente definida para poder empezar a apuntarse, cousa que creo que é bastante importante en estes momentos que ademais estamos na casa. E por último, volvemos, como sempre, ao capítulo de vídeos de esa cantidad de xente de Ribeira, de Galicia, de España, que nos quer axudar en ese mensaje de ánimo, en ese mensaje de quedarse na casa. De ribeirense temos a Juan Luis Martínez, non só o responsable do Natural Sport, sino o entrenador tamén responsable do éxito de moitos deportistas de Ribeira na especialidade de taekwondo. Por outra parte, temos a Javier Penedo, tamén conocido polo seu programa que leva en Galicia dos 40 principales. E por último, temos a un referente no atletismo español. Eu creo que a gran señora do atletismo español, medalla olímpica e medalla de ouro como é Ruth Beitia. Polo tanto, creo que temos un elenco de personas suficientemente conocidas como para que o seu mensaje cale na xente. Pero ese mensaje é moi fácil: cóidate, fai caso ao que che din, e sobre todo, se ti non te queres coidar, coida a túa familia, que é o verdadeiramente importante que temos en esta vida. A todos, moito ánimo e bo fin de semana. Ola amigos e amigas, el é Xonciño, eu son Juanlu, e bueno, son o director deportivo do Club de Taekwondo Natural Sport e tamén son mestre de Educación Física no Colexio Ballón. Estamos pasando un momento moi complicado no que temos que facer un grandísimo esforzo de estar na casa, e para unha persona como min que traballa con máis de 500 cativos diferentes cada semana, pois podes entender que ese hobby que tiña, ese prazer, pois ten que estar interrompido por o COVID-19 ou o coronavirus. Pero somente con pensar na ledicia, na felicidade que vai ser volvervos a ver a todos sans e felices, merece a pena quedar na casa. Faino por ti, faino polos teus, faino por todos, queda na casa. Hola, ¿qué tal? Son Javier Penedo, da Radio, de los 40 Classic. Unha aperta moi forte a todos os meus paisanos, a xente de Ribeira, os ribeirenses, que estades pasando este confinamento con medo, con certa inquedanza e moita incertidume. Só sabemos unha cousa, que disto sairemos, que pasará, todo isto pasará. Agardemos a esperanza, moita paciencia, moito amor, unha aperta moi forte e ánimo e forza a todos e todas. Hola, ¿qué tal? Soy Ruth Beitia, vigente campeona olímpica de salto de altura, y quiero mandar un mensaje a todos los vecinos de Ribeira. Deciros que ya nos queda poco para darnos ese abrazo tan necesario que necesitamos.
Pero para eso aún tenemos que hacer un pequeño esfuerzo. Quedarnos en casa. Pronto nos podremos dar ese abrazo y ese beso. Ojalá que conmigo sea este verano. Ojalá que pueda ir a visitaros. Un besazo muy gordo. Y ánimo. Give a damn. No matter how much it hurts, they always go back. Bos días. Boas tardes. Ou boas noites. Para escoitar un conto sempre é unha boa hora. E hoxe vouvos a contar un conto do día e da noite. Porque non sempre os días foron así. A mitad do día de día e outra mitad do día de noite. Non. Fai moitos millóns de anos nos albores do tempo. Sempre era de día. Sempre era de día. O sol estaba aí brillando todo o día e ao seu lado estaba a luna. Compartían traballo. Estaban sempre xuntos, sempre. O que pasa que o sol chegou un día que se aburreu. E ademais tiña moitísimo calor, porque, claro, levaba o calor por dentro. E non quería ter tanto calor. E ocorreuselle que podía ir a darse un baño ao mar. Entonces a luna díxolle: non podes facer eso. Non te podes tirar ao mar, porque non sabes nadar e podes te afogar. Pero o sol non lle fixo caso. Tiña tanto e tanto calor que tiña xa decidido que se iba a dar un baño. Así que ese día, cando empezou a caer a tarde, el empezou a caer para baixo. Empezou a caer, hasta que se meteu no mar. Por ali. E desapareceu. Entonces pasou algo que non pasara nunca. Fíxose de noite. De repente estaba todo moi oscuro, super oscuro. A luna non lle quedou outro remedio que empezar a brillar para darlle un pouquiño de luz á terra, porque non se vía nada de nada. E as estrelliñas que estaban hasta ahora ocultas detrás da luz do sol empezaron a brillar.
E cando se puseron a buscar polo sol e non o viron, empezaron a chorar. Estaban desconsoladas. Pero a luna xa lles dixo: non vos preocupedes, que non perdemos aínda o sol. Solo se foi dar un baño, así que mañán pola mañanciña salirá, pero por outro rincón. E ben dito e ben feito. Ao día siguiente o sol salía por aquí. Ao mediodía tiña sempre tanto calor e gustarelle tanto o baño que se metía por acolá. E todos os días se daba un baño. E deste xeito foi como empezaron a intercalar a luna e o sol o traballo de alumbrar a terra. E desde aquela pasárono tan ben que sempre fixeron igual. Por iso agora é de día, porque sale o sol, e despois cando se vai dar o baño é de noite e sale a lúa. Hola familia, amigos, veciños, seguimos loitando, sin olvidarnos de estar na casa. Vamos a botar esta canción que interpretei no ano 74, cando todos os xóvenes, incluído eu, estábamos defendendo a nosa fala. A miña lingua nai, pero ela sempre ha de estar na boca dos demais. Xamás deixarei de falarche, terei moito que agoniar pra defender túas verbas e poderche sempre cantar. Lingua da miña terra, eu sei que ti estiveche moito tempo marxinada por estas vosas xentes, moito tempo marxinada por estas vosas xentes. Esta sociedade abondosa que está avergoñada terá eterna débeda cos que a nosa lingua fala. Xamás deixarei de falarche, terei moito que agoniar pra defender túas verbas e poderche sempre cantar. Lingua da miña terra, eu sei que ti estiveche